seguimos. Hola, bons días a todas, aos que estades aquí en directo, que nos están seguindo neste caso por streaming. Estamos aquí co inspector Pena e imos pois, a presentar un pouco pois, a memoria de actividade, bueno, non de actividades, pero sí de todo o traballo pois, que ten feito neste caso pois, a sección de atestados durante o 2020. A mí sí que me gustaría, pois, se mo permite, porque despois obviamente ten un traballo aí moi intenso, moi denso, ademais, sí que me gustaría pois dar algúns datos así de relevancia e de importancia, non? E tamén neste caso poñer en valor pois todo o traballo feito pola Consellería de Tráfico, polos meus predecesores, porque obviamente este é un traballo pois, de todos, non? Mais concretamente, neste caso, pois, de Alejandro Sánchez Brunete e do meu predecesor anterior, Xan Duro, co cal sabemos por a nosa banda o seu grado de implicación de ambos os dous para que todo este traballo pois vaya adiante, que é en sí pois de cara pois sobre todo pois a seguridade do peatón, a seguridade pois da xente que andamos en coche e en transporte público, non? Me gustaríame dar neste caso pois uns datos que son o número de atropelos, como foi neste caso pois dende o ano 2017 evolucionando. No 2017 estamos a falar de 67 atropelos, no 18 de 46, no 19 de 44 e no 20 de 28. Actualmente no 21, con estes últimos datos, teño 6 atropelos, non sei se no último mes me parece que aumentou, me parece que un máis, podemos andar así en eses 7, non? Tamén me gustaría, pois, destacar estes datos, inda que parecen moitos, porque obviamente falar de 28 atropelos o gallano, que ese é o objetivo, cada vez seguir reducindo, non? Pero temos algunhas cidades onde teñen de Galicia, onde teñen menor volumen neste caso pois de vehículos, porque aquí estamos falando dunha cidade de servicios, como todo ben sabemos, onde temos os edificios centrais de Xunta, hospital, polígonos industriales, onde hai moitas, neste caso, concellos limítrofes que ven moita xente aquí a traballar, cidade turística, obviamente, en sí, pois, o número en comparativo con outras cidades, por exemplo, Pontevedra, que en sí unha cidade, ademais, que é un exemplo de peatonalización, que ten menor número pois, de vehículos de tránsito, pois, Pontevedra no 2017 tivo 42 atropelos, no 2018 36, no 2019 46, o sea, nos superou neste caso a nós, e no 2020 pois 18, o sea, máis que nada para facer esa comparativa. E logo outro dato tamén deste gran traballo pois que se está a facer por parte do Departamento de Atestados é que durante o 2020 se fixeron 1.400 probas de alcoholemia, que non son un número importante, das cales salientar con 92% foron negativas, eso é un dato a salientar, e tamén pois se fixeron pois 97 probas, neste caso de drogas, non? Daí xa pois a porcentaxe obviamente é distinto, en este caso pois o 55,67% son negativas, o resto positivas, é un dato pois tamén que me gustaría reflexar. Sin máis, pois os paso máis que nada a él, porque é quen elaborou este dossier, é o que traballa día a día nese departamento, e nos vai dar, pois neste caso, pois datos moi interesantes e moi bons para analizar en sí pois este gran traballo pois que está facendo este departamento de atestados. Moitas gracias. Bo día. Podes achegarte aos micros? Sí. Sí. Bueno, pues no Departamento de Atestados o ano pasado atenderonse un total de 396 accidentes con resultado de 18 personas feridas graves e 88 feridas leves. La incidencia foi máis no mes de xaneiro, que nos tantos meses, sabemos o porqué. De intervencións, como son os delitos contra a seguridade, que non están implicados en accidentes de circulación, pero que sí son tratados. Por lo que o número de intervencións ao final foron de 472. Os atestados por feridos foron 81,
por alcoholemia que se tramitaron por delitos, foron por danos 9, por solo alcoholemia, donde non hubo implicación en accidente, 29, e con feridos 11. E outros delitos, 47. Estamos a falar de delitos por exceso de velocidade, conducción temeraria, e con relación aos permisos de conducción, que logo falamos deles. En nos delitos contra a seguridade viaria por alcohol, como se dixo o concelleiro, fixeron un total de 1.400 probas, dos cales 108 foron positivas e 3 negativas. 1.200 4 que se negaron a efectuar a proba, por lo tanto foron delitos. Distribuindo as positivas en denuncias administrativas e atestados, son 62 por denuncia administrativa e atestados 46. Con lo que os positivos en administrativas foron o 57% e en atestados o 42%. E como dixo o concejal, as negativas son o 92% das probas. Tamén fixen unha distribución polos implicados en accidente de circulación, onde se fixeron un total de 71 proba, e 28 foron positivas, 11 por vía administrativa e 17 por vía penal. Como vedes, neste caso, os atestados por vía penal dos positivos é o 60,7% das probas positivas. En cuanto ás probas de alcohol por comisión de alguna infracción, fixeron un total de 62 probas, 60 foron positivas, 28 se tramitaron por vía administrativa e 32 por xuicio rápido. O resultado aquí das positivas sí que é un 96%, pero estamos a falar que por norma xeral os vínculos que separan se detecta que posiblemente o conductor xa ten síntomas de encontrarse baixo os efectos de bebidas alcohólicas. En controles preventivos fixeronse 1.267 probas, das cales resultaron positivas 20. Solo se tramitou un xuicio rápido por sobrepasar a tasa que figura no Código Penal de 0,60 miligramos por litro. En os delitos contra a seguridade en tema de drogas, drogas tóxicas, estupefacientes e medicamentos, se fixeron un total de 97 probas. Con resultado positivo foron 43, un 44,33% das probas. A maioría delas se tramitaron por denuncia administrativa 41 e por atestado 2. O resultado das probas de alcoholemia positivas dieron positivo en cocaína 27, anfetaminas 3, cannabis THC 25 con denom 25, opiáceos 7 e metanfetamina 5. O maior volumen é de cocaína un 40,30% e de cannabis un 37,31%. Outros delitos que se tramitaron foron desde seguridade foron os permisos de conducir. Por carecer de permiso ou licencia de condución, tramitáronse 9 atestados. Por pérdida de vixencia, por pérdida total de puntos asignados á licencia ou ao permiso de conducir, 26. Aquí quero resaltar que este ano sí que aumentou o número de atestados con relación á pérdida de puntos. A pérdida de vixencia por suspensión temporal por pérdida de vixencia ou suspensión temporal do permiso de licencia de conducción por resolución judicial foron 6. Total se tramitaron 45 delitos por este motivo. Queda claro que o 63,41% foron por pérdida total de puntos. Tamén se tramitaron outros 4 atestados por delitos contra a seguridade por outros delitos, como foi a conducción temeraria, dos atestados, e por exceso de velocidade, outros 2. Estamos a falar de velocidades superiores a 120 km por hora en zonas de 50. Unha relación de as actuacións con relación aos últimos 6 anos, donde constan os delitos. Aquí en outros delitos vese como aumentou.
onde viñan 20, como máximo foron 26 no ano 18 e este ano no 2020 47. Tamén fago un resumen das probas de drogas realizadas os últimos anos, do 2017 ao 2020, onde no ano pasado as positivas foron 30 e este ano foron 43, e 30 con o ano pasado se fixeron 119 probas, este ano 97. O maior número foi no ano 2018, que se fixeron, deron positivas 72 de 180. Unha evolución tamén dos delitos contra a seguridade viaria por permisos ou licencias, donde no ano 2020, como xa comentamos, a pérdida de puntos foron 26 e os demais anos, no 2017 4 e no 2019 3. Si tamén había aumentado no 2018 con 16 atestados. Con relación aos positivos en alcohol, fago unha reseña tamén dos últimos 4 anos. É verdad que, bueno, aunque as positivas sempre son moitas, con relación ás probas realizadas, o porcentaxe non é tan alto. Vítimas. Este ano tuvemos 106 personas feridas, non houve ningún falecido. Como veremos máis adiante, o cuarto ano sin fallecidos. Si contamos, por desgracia, dun falecido nos últimos 7 anos. As persoas feridas graves son 16% e as persoas feridas leves son 83%. Os condutores que resultaron feridos son o 53,77%, os ocupantes máis do 20% e os peóns un pouco máis do 25%. Como vemos na gráfica, a evolución vai a menos, e é verdad que no 2017 tuvemos unha pequena subida de 266, pero a partir do ano 2018 baixou a 183 e no 19 a 176, para seguir vai baixando no 2020 a 106. Unha evolución dos mortos nos accidentes de tráfico dende o ano 1989, que desde que tenemos datos e desde que empezou a funcionar a sección de atestados hasta 2020. A verdade que empezamos con 8 persoas feridas mortas. Na década dos 90 a maioría dos anos foron 5 persoas heridas mortas, que era moito. Chegamos ao ano 2007, onde conseguimos que non houbera ningún morto. Seguimos 2 anos con mortos, 1 e 2, e no 2010 volvemos a conseguir que non houbera ningún morto. E a partir do 2014, como xa dixen, hasta agora, en 7 anos, solo houve un morto. Era mellor que non vera ninguno, pero a ver se conseguimos que isto siga na mesma trayectoria. Bueno, según a clase de accidentes, o maior número de accidentes son el 55,81% son colisións, o 10% son salidas de vía, e o 27% son outros tipos de accidentes. O 7,07% son atropelos. Que, tendo en conta a evolución dos mismos, temos que saber que no ano 2017 a relación entre accidentes e atropelos era un 10%, caendo no 2020 ao 7%. Vamos a ver, as causas dos accidentes, que o saber por que motivo se produce, por que motivo se produce o accidente. O 72% son por infracciones do condutor ou peatón, dos implicados. Por condicións atmosféricas un 4%, por condicións de avión un 2%, por avería, que son 3, este ano é un 0,76%, e por outras un 19%.
Quero hacer unha reflexión aquí, unha parada. Como dixen, a principal causa de accidentes son as infraccións, estamos falando dun 72%, pero dentro das infraccións o 40% centro da 16 causas de accidentes son por infraccións, son por a falta de atención na conducción. E depois xa pasa por efectuar marcha atrás un 11%, e a falta de precaución para a incorporación un 7%. Volvendo aos atropellos, porque aquí no ano 2017 que foi o pico donde máis atropellos tuvemos, que foi con 67, o 25,31% das causas dos atropelos se debeu a algunha infracción por parte do peatón. Este ano el 25,37%. Por xénero, as mulleres implicadas condutoras foron 228 e os homes 456. Estamos hablando dun 66,7% dos implicados eran homes condutores. Mais ou mesmo a mesma evolución por porcentaxes entre homes e mulleres desde o ano 2015. E logo, desde a sesión de atestados e tamén desde a Policía Local, que non todo se debe isto á sesión de atestados, controles de tráfico, entre eles de cintos e SRI. Dos conductores implicados, dos controlados, 10 iban sin cintos conductores e un ocupante. Aparte, se fixeron controles de velocidade, se controlaron un total de 12,97 vehículos, dos que se denunciaron 171. Estamos falando de un porcento dos vehículos controlados son os que se denuncian por exceso de velocidade. Tamén se fixeron controles de condiciones dos vehículos, donde se denunciaron a 35 vehículos por carecer de algún tipo de documentación, seguro, ITV o permiso de circulación. 3 por neumáticos en mal estado, un por unha placa de matrícula, 3 por iluminación ou señalización deficiente, con un total de 42 denuncias. Tamén se fixeron transporte escolar, controlando un total de 79 autobuses, dos que se denunciaron 9. Dous a Dirección Xeral de Mobilidade por carecer de autorización administrativa para realizar o transporte escolar, e 7 por causas técnicas do autobús a Xefatura Provincial de Tráfico. Tamén se efectuaron controles de transporte de mercadorías, controlando un total de 257 vehículos, denunciando a 9 deles por unha causa. Entregas de peso que se fixeron en colaboración con a Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia. Bueno, temos o equipo de Educación Viaria que tamén está envolto na sección de atestados e que nos apoia moito nos colegios cos chavales, donde fixeron actividade con cuarto de educación primaria con 1.489 rapaces, en terceros de secundaria con 518 e primeiros de bachiller con 633. Tamén estiveron con educación especial, que contaron con 181 xóvenes. Cada actividade ten un nombre. En primaria, móvete seguro como Oitollino; en educación secundaria, pola túa seguridade;
primeiro de bachillerato, ti controlas, ti decides, a los que se mostra a parte de facer probas de alcoholemia, mostrarle unhas gafas que ve como podes andar. Mostrase un vídeo que foi realizado por la policía local, ti controlas, ti decides. E con educación especial, la actividade vivimos na mesma realidade. Desta selección tiramos dellos para que colaboren con nós en temas de minimizar los accidentes, en este caso os atropelos. Fan charlas a maiores en centros socioculturales, tanto no centro da cidade, na zona urbana como na zona rural, a los que se lle aporta chalecos reflectantes para que os utilicen cando sea de noite. Actividades maiores con máis seguros. Tamén fixeron unha visita aos chavales no CHUS, aos ingresados, e tamén fan controles de SRI nas entradas das garderías. Mas ben, mirando se realmente utilizan ben os sistemas de seguridade infantil, porque todos levan sistemas de seguridade infantil, pero non todos os levan adecuadamente. Bueno, e por último, a parte de apoio judicial, que a nova incorporación da Policía Local de Bioxen, que desde o 1 de outubro estamos traballando en elo. O ano pasado, os 3 últimos meses, se nos foron asignados 18 vítimas e 19 a agresores. Actuaron coas vítimas para realizar VPR, son valoraciones policiales de evolución del riesgo con relación a las vítimas, por si o nivel de risco aumenta ou disminuye. Fixeron un total de 20. Contactaron con as vítimas con 87 veces, con todas elas, e fixeron entrevistas personales 23 e visitas de controles 773. Acompañaron as vítimas ao xulgado a 2 delas. E cos agresores manteñen contacto, mandounos con 7 deles, entrevistas 3, e vigilancia e seguimento estiveron 27. Controlaron un quebrantamento de condena que foi denunciado o caso. Por a miña parte, non sei, foi un pouco extensivo. Esta diferencia que hai en actuacións cos agresores, que son contactos hai 7 e número de agresores hai 19, é porque o resto negas, esa diferencia que se debe? Algunos negas. La verdad es que es un departamento que la gente ahora que está al tema del Bioxen, pues que los policías en sí están encantados. Y importante decir que no deja de ser un servicio de 24 horas, porque en sí a policía, en este caso os compañeiros de pena, pues teñen que estar todo o día, pues como quen di, co teléfono activo, porque en calquer momento pues pode saltar a liebre e teñen que estar en contacto con unha labor tanto de seguimento como esa labor psicolóxica cas vítimas. O sea, o traballo realmente eles están así por distintas conversas que mantiven con eles, están encantados pues con isto, non? E para nós o poder colaborar neste caso pues ca Policía Nacional, pois señal, e incluso polo que me comentaron, temos xa capacidade para poder ter máis casos dos que realmente pois están. No, xa na actualidade temos casi 30 xa. Claro, sí, o sea, sí. Que pasa que estos con permiso, estos da 18 vítimas non son que parten desde cero, sino que xa tiña a Policía Nacional e mandáronos a nós. Entón, os agresores se trata de outra maneira. Cando son vítimas novas que parten de cero, que salen nos mandan sin que nadie estuviera con elas, si actuamos cos dous, cas vítimas sobre todo, e cos agresores para decir, mira, estamos aquí e vamos a controlar. Bueno, tiña outra pregunta sobre o tema dos atropelos, porque esos 28 atropelos do 2020, que, bueno, ves que hai unha disminución, pero o tema dos atropelos da seguridade dos pasos de peóns levouse a pleno. De feito, falouse de reforzar a iluminación preto dos pasos de peóns. Non sei, Gonzalo, para empezar, en que puntos encontraste, porque creo que se dio aprobado por unanimidade.
considera que Santiago ten un problema nos atropelos a peatones. Por dúas bandas, por un lado, temos que, cando estén os... sí, este. Os dous, sí, mira, cando teñamos os orzamentos definitivos aprobados, sí que foi algo aprobado, é un compromiso que se vai facer, nalgúns puntos que consideremos onde hai moito tránsito, neste caso para os peatóns, colocar pois eses novos sistemas de paso de peóns pois iluminados. É importante dicir, porque a veces se comenta, o mellor, nalgúnas zonas da cidade, que aquí ocorre moitos atropelos, non, mira, no ano 2020, dos 28 atropelos, estamos falando en distintas calles, mira, ayer Ulloa un atropello, Anxo Casal un atropelo, a Avenida de Castelao, que me imagino que está en mente de todos, que dicimos que aí atropella moitísimo, non, houbo un, no 2019 me parece que houbo, deixame mirar exactamente, que temos aquí Castelao, houbo 3, e no 2020 houbo 1, o sea, non estamos a falar de que realmente na cidade hai puntos negros onde realmente ocorre, non, pero sí sabemos, obviamente, algo que se presentou en pleno, penso que ademais é modernizar en sí tamén os pasos de peatóns, sobre todo en zonas de gran concurrencia de que poda pasar a xente, e vamos a colocar algún, pero temos que ter neste caso a partida orzamentaria, supoño que será en breve xa. No 2018, sí. Obviamente, sí, porque houve eses meses que disminuiu. Ora xa no 2021 estamos vendo datos ora tal como está indo a evolución, me parece que andamos xa de nivel de tráfico en relación a anteriores ao 87%, unha cousa así, o sea, xa estamos alcanzando os niveis de antes de pandemia, por así decirlo. Algo máis? Sí. Pois vamos, que teño unha comisión horas 11 e a presido eu, non, senón, sí, dime. A primeira para saber, a raíz de que esta semana solicitou o prego do recollida de basuras, a actual consellería, pois corresponde ao de transportes, un pouco como vai ese tema, se van a cumprir os plazos que deu o alcalde, nestes 6 primeiros meses do ano, sacar a licitación de todo o que vai servir. Un pouco ese é o obxectivo, non? Conto como está, obviamente, con estes temas de pandemia, houve que facer, en este caso, facerse a consulta para que este estudio económico, sobre todo de número de viaxeiros, pois tivera máis actualización, algo que se está a facer, e tamén se plantexaron certas dudas, neste caso xurídicas, que tamén se están xa solventando. Entonces, ahora, cando se finalicen estas dúas cousas, o máis interesado neste caso, e máis gañas que teño, son eu como responsable de aí, porque teño moitas ganas, obviamente, de que se poda sacar ese plego a licitación. Neste caso, teño unha envexa sana pola miña compañeira Mila, que polo menos poido sacar xa adiante ese prego de residuos, que era moi necesario, igual que é necesario, obviamente, sacar o prego do transporte, porque todos sabemos a necesidade que ten as veciñas e veciños de Santiago de poder estar cunhas líneas máis modernas, que non lo merecemos neste caso todos, non? Pregunta Paula da Cope, a autorización deste evento das atraccións de feira, isto muda as intencións do goberno municipal de cara ás festas da Ascensión? Haberá postos na Alameda? Pode comentarnos algo do programa que preveu o Concello? Non vou comentar nada do programa, porque obviamente faremos a rolda de prensa en breve, ten que ir a Xunta de Goberno, tense que aprobar en sí todo o programa, e máis que nada se dará neste caso nunha rolda de prensa a todos, non? Con relación ás atraccións de Alameda, consideramos que ahora o mellor para a Ascensión é un pouco precipitado, non sabemos como vai ser en sí a evolución, e sabemos da necesidade en sí deles, non? E seguro que eles darán todo o que vou facer, realmente, pero sí que é difícil controlar neste caso a xente que poda
acudir, non? E distintos concertos, non? Os concertos, obviamente, tal como se fixo pois o formato do ano pasado, sí que obviamente tes ese control, sabes a persoa que vai a ir, que vai a asistir, e consideramos que neste intre preferimos ser cautos, igual que fomos cautos e tamén fomos pioneiros en facer festas controladas, pois vamos ir tamén desescalando, neste caso ao revés, pouco a pouco, non? Ímolo valorar en función de como vaya pois toda esta evolución, non? Do tema dos concertos da Ascensión, que se sabía? Canto foro iban a ser? Non sei se dixeches datos. Non dixen dato ningún. Era un pouco en función de como iba a evolución e tamén, obviamente, pois distintos formatos de este caso, pois dos artistas que van a intervir. No, vai haber de todo. Pero, bueno, non solamente van a ser concertos, vai haber parte de concertos, pois actividade, obviamente, infantil, de outro tipo. E tamén os cabezudos, obviamente, os cabezudos na Ascensión non poden faltar. Os concertos van a ser na Quintana, que se sabe, ou No, descentralizado? a idea é facelos na Praza do Obradoiro. Vale.